Comezamos aquí este acto de presentación do noso libro da xestión do arboredo nas ruas de Vigo. Eu chamome Laura, vivo aquí, nunha destas ventás que nos rodean. Vin a vivir aquí con 5 anos, desde aquela, sentada no meu escritorio, levantaba a vista e ali estaban os cedros, magníficos, inmensos e fortes. Con eles compartimos todo. De madrugada acompañábannos para repasar para os exames, acollíannos ao volver de festa. Para todos os veciños deste barrio foron o fondo silencioso de celebracións familiares, de chegadas, de perdas, é dicir, da vida. O 28 de decembro de 2020 levantamos a vista e o verde perenne que nos acompañara sempre xa non estaba ali. Uns operarios tallaban con serras os tocos do que quedaba dos cedros e arrincaban do chan as raíces que durante 75 anos teceron a vida deste noso barrio. Quen se atreve a tallar unha vida de 75 anos demostra que non lle importa a vida, e a quen non lle importa a vida non merece representarnos. Estas obras foron ilegais. No plano de execución contábase con preservar as árbores. Ata o día de hoxe o Concello de Vigo non nos deu explicación ningunha desta talla non xustificada. Acubillándose cobarde na expresión informes técnicos, non se atreve a dicir os motivos polos que cortou a vida destas árbores e nos privou da súa presenza de forma cobarde ás 7 da mañá dun 28 de decembro. Mais esta historia triste da nosa ronda non foi a única. Aos cedros únese a talla dos carballos americanos na batería do Couto, no saliente de Colla e na zona da Poterna no Castro. Podas indiscriminadas dende o baluarte do Regueiro á zona de Tambor. As árbores de Gregorio Espino, Gran Vía, Bouzas, o Paseo do Lagares. Moitas destas intervencións remataron ademais ca vida de moitas aves, pois se fixeron en períodos importantes para a cría das mesmas. Tantas e tantas intervencións violentas que deixan un Vigo máis triste. Un Vigo que quita a vida para mostrar pedra, que quita o verde para que todo sexa gris. Mirade ao voso arredor nesta praza. Esta praza serve como metáfora de todas estas tallas. Onde antes había terra, un manto verde de vida e paxaros, que hai hoxe? Hai un chan de pedra que se recalenta co sol e non hai sombra. Hai árbores que non poden albergar vida porque elas mesmas non teñen vida nin terra para medrar. O aire que respiramos non se filtra e é de peor calidade. E así se resume a importancia das árbores nas cidades. Non temos que compararnos cas grandes cidades europeas nin americanas en luces e adornos falsos e fabricados en China, senón en calidade de vida, en calidade de aire e de espazos verdes de lecer. Estes son os indicadores que queremos imitar e superar. En Vigo precisamos sombra, precisamos verde e precisamos vida. E por iso, desde Ecoloxistas en Acción, xa que non podemos recuperar as nosas árbores senlleiras que tanto botamos de menos, só nos queda educar. Educar con publicacións como esta para conseguirmos un pacto verde que nos permita vivir sanas na nosa cidade. E por iso lle deixo agora a Xaquín que nos explique a parte máis técnica desta publicación e vos animo a todas a unirvos nesta campaña. Grazas. Bueno, moitas gracias, Laura. Vou vos presentar un pouco este informe de xestión do arborado urbano do Son Xaquín de Ecoloxistas en Acción Vigo. Un pouco o objetivo deste informe é ofrecer un manual que entregaremos aos concelleiros con competencias na materia, aos representantes de forzas políticas, sindicais e sociais da cidade, co objetivo de facer unha reflexión sobre o modelo de xestión do arborado urbano, que dende Ecoloxistas en Acción Vigo calificamos de deficiente. Por que o calificamos de deficiente? Pois por lo que comentaba Laura tamén, non? A vaga de arboricidios, a falta de planificación, as podas salvaxes que moitas veces redundan en mutilacións das árbores e a necesidade pois dun novo modelo que sexa respetuoso coa biodiversidade, que sexa respetuoso coa natureza, que permita integrar as árbores no noso entorno urbano, non simplemente como un ornamento, como mera decoración, como árbores de quita e pon, senón como parte integral da paisaxe urbana. É dicir, a función do arborado vai máis alá de facer agradable a paisaxe. A súa función é fundamental. Transforma o territorio nun espazo máis habitable para as persoas.
ten beneficios ambientais indudables, por exemplo, sobre a contaminación, xa que ten unha capacidade de absorción de CO2, por exemplo, unha árbore madura e grande pode absorber ata 150 kilos de CO2 ao ano. As árbores permiten aumentar a biodiversidade urbana, porque son lugares de acollida tamén para outras plantas ou para outros seres vivos, para a fauna, por exemplo. Diminúen tamén as molestias causadas polo ruido, actúan como pantallas naturais de absorción de contaminación acústica, teñen un papel clave na mitigación do cambio climático, na reducción de temperaturas, xa que, por exemplo, poden amortiguar as temperaturas extremas, se calcula, segundo informes científicos, entre 2 e 8 grados. É dicir, combaten o efecto illa de calor que suele acontecer en moitas urbes. Reducen, por tanto, este quecemento global e axudan ao aforro enerxético, xa que permiten tamén diminuir ou refrescar o uso de aire acondicionado ou o uso de outros aparellos electrónicos. En suma, as árbores permiten mellorar a saúde, o benestar e a calidade de vida das persoas. Claro, estes beneficios cando se producen? Cando as árbores teñen unhas dimensións determinadas. Son árbores de calidade, están sans, son maduras e con copas grandes. É dicir, frente a ese modelo de árbores casi chupachús, decorativas, está implantando nesta cidade, sustituindo árbores de gran porte, como as de Gran Vía, por exemplo, ou estes cedros que estaban aquí na plazoleta de Ronda Don Bosco. Debemos, por tanto, introducir as necesidades das árbores no modelo de planificación urbana. Este manual persigue que se cumpran estes obxectivos, os obxectivos que teñen as árbores, os obxectivos que permiten mellorar a nosa calidade de vida. E dá unha serie de recomendacións. Unha nova forma de xestionar o arboredo urbano. De feito, faise necesario un novo plan director de xestión do arboredo urbano, do que a cidade está ahora mesmo ausente, ou polo menos cumprir as ordenanzas municipais de parques e xardíns que tamén se están sistemáticamente a incumprir. Entón, un exemplo destas recomendacións que aparecen no manual de xestión do arboredo urbano que presentamos hoxe sería, por exemplo, a hora de plantar. A hora de plantar, priorizar o uso de especies autóctonas, adaptadas ao noso clima. Diversificar tamén e mesturar especies. Non é recomendable que exista unha porcentaxe de máis do 15% da mesma especie, co objetivo, por exemplo, non só aumentar a biodiversidade, senón de previr pragas. Logo, os espazos onde se plantan as árbores teñen que ser aceitados. Temos aquí, por exemplo, nos liquidámbares que se plantaron aquí, ou nas especies arbóreas desta plaza, un exemplo que non se debe facer. É dicir, un espacio exiguo, sin solo de calidade para a árbore, e no cal, pois, as árbores poden quedar afogadas realmente, como se está vendo, non? Eu, desde logo, non lle daría moitos anos de vida aos liquidámbares que están plantados aquí. Entón, habería que traballar cun volume de solo necesario onde se planta árbore para o seu bo desenvolvemento. Tamén manter as distancias adecuadas con peóns, vehículos e edificios. Todo isto aparece detallado neste manual, pois con unha serie de busos, unha serie de imaxes, un manual moi gráfico, ten moitas imaxes, e permiten calcular as distancias recomendables para plantar unha árbore, e permiten tamén ver realmente cal é o espacio necesario para o crecemento da árbore. Por exemplo, 3 veces o diámetro da raigame se necesita de espacio, cousa que aquí, evidentemente, non hai 3 metros de distancia da raigame nin de broma. Ben, con respecto a tamén a superficie arborada, hai recomendacións científicas que falan de que o 25% do casco urbano debería dispoñer de árbores, coa tendencia incluso a chegar ao 50%. Do casco urbano, ollo, porque a veces os datos se disfrazan co tema da periferia, das parroquias, dos parques forestais, non. Falamos do casco urbano, é dicir, o núcleo urbano da cidade de Vigo. Tamén, dende logo, neste manual aparecen recomendacións sobre cando facer as podas, é dicir, aquí no Concello de Vigo temos visto, por exemplo, o caso de Pereiró ou noutros casos, como agora mesmo no Paseo do Calvario, auténticas podas salvaxes, podas feitas fora de temporada. No manual aparece que hai que podar cando a árbore estea en hibernación, é dicir, cando a savia estea circulando o menos posible, co fin de evitar o debilitamento da árbore que lle entren enfermidades ou fungos. Facer cortes aceitados que non debiliten as árbores, cortes a bisel. Respetar tamén, por exemplo, os niños dos pasaros, que temos algún exemplo recente nesta cidade de podas que acabaron coa desaparición de niños de especies que anidaban nas nosas árbores.
E, por tanto, limitar as podas o imprescindible. Aquí hai unha cultura da poda, non? Que parece que hai que podar sistemáticamente como se as árbores urbanas foran froiteiras, e non son froiteiras, non son árbores destinadas a producir. As podas, calquera intervención nun árbore, acaba debilitándoas. Por tanto, nos defendemos que se limiten a eliminar polas secas, enfermas ou que causen riscos na seguridade. Entón, por iso, hai que recoñecer situacións na que a poda é inútil e separala de cando é imprescindible ou necesaria. Tamén, neste informe, propoñemos ao Concello de Vigo a proposta Bosque Urbano de Vigo, que xa presentamos por rexistro hai case un ano e do que non tivemos todavía a resposta. Esta proposta aposta por unha política integrada respecto ao medio ambiente da cidade, apostando polas áreas verdes en parques e rúas. Tamén pola reducción de tratamentos químicos con respecto ás árbores e á pardairía. Propoñemos unha reforestación do Parque do Castro, un parque que estivo vindo moitas tallas nos últimos tempos, e convertilo nunha gran área urbana verde baseada en árbores autóctonas, é dicir, repoñer árbores que foron talladas indiscriminadamente por especies autóctonas, restaurando o Castro de tal xeito que se convirta nun parque de referencia internacional desde o punto de vista medioambiental e cultural. Carballos, bidueiros, castiñeiros, freixos, sobreiras, teixos e acibros deberían estar presentes neste parque. Tamén un paseo arborado polo contorno da muralla da fortaleza. Un paseo arborado, neste caso, con árbores de porte mediano, que proporcionan tamén luz durante o inverno. Aquí propoñemos plantar, por exemplo, liquidámbares, ginkgos ou prataneiros. E logo un cinturón forestal nos parques infantís do Castro. Un cinturón verde de protección mediante a plantación de árbores de folla perenne. En resumen, que propoñemos neste informe? Pois avanzar nalgo no que sí que están avanzando outras cidades europeas, como por exemplo París, a configuración de bosques urbanos. Introducir a natureza na cidade como parte imprescindible da cidade, de xeito que se mellore a calidade de vida das persoas. Para eso, en esta liña vai este informe, é necesaria unha planificación, non unha improvisación. É dicir, previr os conflictos que se poidan producir entre árbores e espazos urbanos. Trátase de tratar as árbores non como meros ornamentos, senón como especies con significado, con historia, con patrimonio, como decía Laura no caso dos cedros de aquí da Praza Don Bosco. E un factor fundamental para facer cidades sostibles e habitáveis, para conservar mellor o noso patrimonio natural. Faremos extensible isto a outros concelleiros que non poderon estar aquí, representantes de fotos políticas da cidade, e tamén do goberno municipal. Importante que escoiten estas ideas, tentar trasladalas ás institucións. Moitas gracias pola vosa presencia. Gracias.